Moitísimas grazas a todas e todos, benvidos. Somos a banda de gaitas Xaraval de Vigo e estamos moi agradecidos á Comisión de Festas do Cristo dos Aflixidos por ternos tocando aquí esta tarde. Acabades de escoitar a peza que dá nome a este colectivo, que se chama Xaraval, composta polo grande Moxenas, e continuamos agora con unha mazurca e unha muineira que se chaman Amarelo e Muineira de San Martiño de Ozón. Moitas gracias.